Moitas grazas, Ricardo. Nicolás. Ramón Nicolás, moitas grazas. Tiña aquí a Carballo Calero na cabeza. Moi bons días a todos. Realmente o director do curso non debía falar no curso, pero entre outras cousas porque non ten moito tempo para preparar a intervención, pero Ramón Villares díxome que tiña que falar eu de Lapa. Está aí a correspondencia del Riego con Lapa e está o papel tan importante de Lapa no proxecto Galaxia, e convenceume para que o fixese. E ten un punto de ironía que eu fale da correspondencia de Don Paco, porque en realidade eu, se lle fixese caso a Don Paco, podería levar 30 anos traballando na correspondencia de Don Paco. Alá polos anos 90, cando ele empezou a matinar despois de publicar o Río do Tempo, en publicar as súas correspondencias, quixo que lle axudase eu a facer a edición. Eu, en principio, non sabía o océano que podía haber detrás disso, dixenlle que sí. O primeiro que me mandou para empezar a traballar foi a correspondencia con Ramón Piñeiro nos anos de cadea de Ramón Piñeiro, nos anos en que Ramón Piñeiro estaba na cadea. Estaba escrito totalmente en cifra, totalmente en clave, era absolutamente incomprensible o que ele dicía. Si, Don Paco, quen é de Juan? Porque claro, cando falaba dos herdeiros de Daniel, dos nosos socios en Buenos Aires, máis ou menos sabíamos o que estaba falando, pero logo había unha cantidade enorme de referencias en clave a asuntos políticos, partidos, contactos clandestinos, que nin eu, nin ningún lector, quizáis un erudito da época e da resistencia clandestina contra o franquismo podería adiviñar, pero entón intentamos aquilo. Don Paco non se acordaba moito, porque dixo que apuntara todo as claves nun papeliño, pero non aparecía o papeliño. Entón, pois acabei deixando de... a verdade que eu deixei o proxecto e logo seguiu el. E é interesante ver que unha das primeiras correspondencias que publica son a de Piñeiro e a de Lapa. É bastante significativo da importancia que el lle daba, non? A este tipo, concretamente a esta correspondencia, a de Lapa, foi publicada en 2001. Como outras, como é o caso de Piñeiro, de Piñeiro ten máis recortes, a de Lapa non ten tantos recortes por parte de Paco, pero solo publica as cartas que el ten que lle manda a Lapa. Claro, non tiña as cartas que el lle enviara a Lapa. Entón, a eso nos temos que ater. Probablemente agora non sería imposible recuperar as cartas de Don Paco a Lapa para facer algo que é moito máis bonito, moi interesante, como que fai Patricia, non, das correspondencias cruzadas. Ben, entón eu que vos vou presentar realmente a correspondencia de Lapa a del Riego vai desde o ano 50 ata o ano 84, estritamente máis ben, sería dicir, do ano 50 ao ano 80, do 80 ao 84 é xa moi protocolario, xa non ten sustancia ninguna. É inseparable esa correspondencia do que foi a colaboración de Lapa co proxecto Galaxia. Por tanto, o que vou presentar non é tanto unha lectura exacta da correspondencia, senón vou presentar un pouco algo que me parece moi importante, que é coñecer quen é Lapa dentro do seu mundo, desde o mundo portugués, porque iso dá chaves tamén para entender o papel que xoga cos galegos. E despois, obviamente, o que vou falar é desa colaboración de Lapa con Galaxia, que é a que está refletida en toda esa correspondencia. Solamente 3 trazos para entender, para intentar situar a Lapa no ámbito del, no ámbito portugués. Lapa, primeiro, naceu en 1897, é dicir, que é unha persoa de máis idade que Piñeiro, que del Riego, en xeral, que a maior parte do grupo Galaxia. Eso é importante porque Lapa ten un papel magistral e fala con eles un pouco desde unha persoa de máis idade que orienta, non? Logo, Lapa estudou filoloxía románica na Universidade de Lisboa, e eu creo que supoño que aí debe de estar unha das chaves
da conexión galega de Lapa, porque claro, na Universidade de Lisboa, dona Carolina Michelis non estaba en Lisboa, estaba en Coimbra, pero en Lisboa estaba Leite de Vasconcelos e Xosé Saquín Núñez. Entón, bueno, había algún outro profesor, estaba Teófilo Braga tamén, e estaba Adolfo Coello, pero tanto Teófilo Braga como, desde logo, Leite de Vasconcelos e Núñez tiñan conexións coa cultura galega, porque, fixados, Leite de Vasconcelos tiña contacto, eu agora estou preparando a correspondencia entre Leite de Vasconcelos e Martínez Salazar, e vemos que ele tiña contacto. Leite ten artigos sobre o galego, na Crestomatía Arcaica publica documentos galegos, etc. É dicir, que hai unha Leite ten un coñecemento do galego, e Xosé Saquín Núñez ten coñecemento porque é o editor das Cantigas de Amigo, que aparecen no ano 27. É dicir, que seguramente a Lapa xa lle chega a través dese contacto con eses mestres da universidade a conexión galega, a conexión que ele establece realmente a través da súa tese de doutoramento, que é das orixes da poesía lírica en Portugal na Idade Media, en que está centrada no lirismo galego-portugués, e que é o que explica máis claramente ese contacto, por lo menos inicial, moito que ver, como vos explicarei máis adiante, coa colaboración que ten con Galaxia. Por outra parte, Lapa, dentro do mundo portugués, el forma parte dun grupo intelectual que é o grupo de Seara Nova, que é un grupo que, digamos, que do posmodernismo portugués, o sea, despois do modernismo ou do neomodernismo portugués, que se extienden dos grupos, un que é o grupo do saudosista, que está a Teixeira de Pascuais, pero fronte a eles está o grupo racionalista de Seara Nova. Lapa está distante, é dicir, diametralmente distante de Teixeira. É do que, por tanto, dunha influencia moi grande que tivo Teixeira na xeración nós. Lapa ve Galicia dunha maneira ben distinta, é unha perspectiva ben diferente. A súa pertenza ao grupo de Seara Nova é moi importante, porque Seara Nova é o nome dunha revista, dunha publicación na que, bueno, articula este grupo intelectual que vai prestar relativa atención á cultura galega. Seara Nova, no ano 1935, publica un número especial sobre Pondal, que prepara Lapa. E Seara Nova vai publicar un número especial sobre Castelao, no ano 51, que tamén prepara Lapa. E vailles dar a posibilidade dunha colaboración máis ou menos regular aos Grupo Galaxia, nomeadamente sobre Otero Pedrallo, que era o que máis dos escritores vivos, era o que máis interesaba a Lapa. Pero, por exemplo, Piñeiro escribe para Seara Nova, Carballo Calero escribe para Seara Nova. Outro elemento que creo que para definir estas tres cousas da posición de Lapa no mundo portugués que nos interesan pola súa conexión con Galicia é que Lapa é un contestatario e está claramente, como o propio grupo Seara Nova, situado contra o Estado Novo, contra a ditadura salazarista en Portugal. De feito, Seara Nova, a revista e o grupo, é un dos principais núcleos de intelectualidade disidente fronte ao salazarismo. Ele, ademais, faino con moitísimo atrevemento, con moitísima valentía, foi sancionado 2 veces, expulsado da Universidade de Lisboa, non lle valeu con unha, sino que, despois de que o admitiron, volveu a confrontarse coas autoridades académicas e políticas, entón xa o sancionaron definitivamente, e logo foi preso máis ou menos no ano 49, cerca de cando tamén estuvo Don Paco unha temporadiña na sombra, por declaracións públicas sobre o réxime. El mesmo, na correspondencia con Del Riego, cando lle pide colaboracións para Seara Nova, define a revista, é unha revista de esquerda, máis ben socialista, e de conviccións totalmente democráticas. El mesmo dá esta definición. E el é un individuo que é marxinal neste sentido, perseguido polo réxime, e marxinal dentro da cultura oficial portuguesa, tanto é así que no momento dado decide autoexiliarse a Brasil. A partir do ano 57 autoexiliase ao Brasil, vai de cando en vez a Portugal, pero xa nunca volverá ata despois da revolución do 74, dos cravos.
E isto tamén é importante, porque el ten conexións por dúas razóns. Unha, porque el establece conexións en Brasil que vai facilitar os galegos. Por exemplo, un personaxe clave que é Celso Cunha, que foi o principal, quizáis, filólogo, un dos principais filólogos brasileiros, e que tivo unha conexión moi importante con Galicia, que foi achegada por Rodríguez Lapa. E tamén por un capítulo, creo que ese é unha das cousas interesantes que quedan aí para pescudar nelas, que no tempo en que Lapa está en Brasil ten correspondencia con Rodolfo Prada. Non sei se con máis galegos, pero polo menos con Rodolfo Prada. E esta correspondencia, o pouco que puiden ler dela, é moi interesante. Por qué? Porque toda a correspondencia cos galegos de aquí sempre teñen medo que pase pola censura, que pase que acabe nas mãos da policía. Entón, sempre falan con medias palabras, non citan nomes, non din certas cousas, pero entre Rodolfo Prada, que está en Buenos Aires, e el que está en Sao Paulo, contan agra aberta. Din o que pensan, dan os nomes, falan de cousas que eu nunca oín, por exemplo, como a embaixada española en Argentina tentaba condicionar os discursos, as intervencións públicas dos galeguistas que viaxaban alá, como determinado tipo de intervencións lles traían problemas, como, por exemplo, a Rolf Carballo puxeronlle como condición para poder falar nos centros galegos da emigración que dese unha conferencia non sei que centro da Embajada Española, un centro oficioso da Embajada Española, e Rolf Carballo negouse. Ou como para que tolerar que algún galeguista dese unha conferencia en certos centros, incluso universitarios, e poñía a Embaixada Española como condición que puxese a bandeira española. Unha serie de cousas que eu creo que aquí non temos noticia delas, pero como entre eles se falan con total claridade, pois Prada vai contando, a Lapa, pois tal. Bueno, entón quero vos decir que esta é un pouco a idea. Lapa, un filólogo, ten uns precedentes claros de conexións con Galicia, sobre todo a través da literatura medieval. Lapa, un opositor ao réxime salazarista, por tanto, unha oposición democrática marxinal, digamos, outra cultura portuguesa, ata o punto de que Lapa é exiliado. A conexión de Lapa con Portugal ven un poquinho antes de que comeza a correspondencia con Del Riego. Empeza por das orixes da poesía lírica en Portugal, que é a súa tese de doutoramento, que se publica no ano 30, segue polas lisóns de literatura portuguesa, época medieval, que aparece no 33, pero tamén nestes, digamos, prehistoria do tema, está tamén nos vilancicos galegos da Capela Real de Coimbra, que ele edita tamén no ano 30, e, sobre todo, que é o máis interesante para nós, na participación na homenaxe a Castelao que organiza a Diputación de Lugo no ano 1932, o daquela presidente da Diputación de Lugo, Daniel Vázquez, o pai de Pilar Vázquez Cuesta, no que Lapa ven por primeira vez a Galicia, coñece a Castelao, coñece o grupo galeguista, que queda absolutamente fascinado por este grupo. A Lapa ten unha conexión sentimental tan, bueno, unha sintonía política e unha conexión sentimental tan intensa cos galeguistas que vou ler un par de cousas bastante conmovedoras. Unha é unha carta que escribe, pero non envía, no ano 36 a Bouzabrei, o 11 de novembro de 1936. Ahora xa dou lido aquí. Escrébolle para saber de si e de moitos dos seus compañeiros do galeguismo que, por profesar ideas opostas ás dos actuais dominadores da Galiza, andan talvez fuxidos ou desapareceron xa. Pésolle, pois, moito encarecidamente que me diga cualquier coisa sobre si e sobre eles. Onde paran Castelao, Ángel Casal, Sebastián González, etc. Teño pensado moito na pobre Galiza, a súa autonomía, o belo soño que ían realizarse está agora seriamente comprometido. Se triunfan os nacionalistas, os homes da España una e indivisível, nen pensar niso. Se gañan os gobernamentais, receio de que a pouca resistencia dos galegos sexa para eles atestado de incapacidade para seren libres, etc., etc.
Bueno, logo el di coñece as miñas opinións de cidadán e tal. Queríamos sobre todo poñer o acento sobre esta angustia que ten Lapa sobre que pasou cos seus amigos galegos. A carta está publicada, pero dicen nota que non foi enviada prudentemente, porque claro, imaginadevos que as autoridades militares interceptasen unha carta nestes termos a pobre de Bouzabrei. Sería, supoño que alguén lle dixo a Lapa, mira, eso non podes mandalo así. E tamén hai outra que está na Penzol, por certo, inédita, que agora se publicamos en Grial, que lle manda no ano 42 a Ramón Martínez López aos Estados Unidos. Ramón Martínez López estivera traballando na embaixada española en Lisboa, bueno, unha vez que ven o golpe militar, as autoridades portuguesas recoñecen a Franco, obviamente a embaixada da República ten que desfacerse, Martínez López acaba, por sorte para él, conseguindo traballo nos Estados Unidos. Escribe o 20 de setembro de 1942: foi con grande alegría que tive noticias súas e de Castelao, o grande artista que xa xulgaba morto na Guerra Civil. Gostaría de coñecer o seu enderezo para lle escrever. Non sei que é feito da elite galega que traballaba no seminario e en nós. Receio que algúns teñan sido devorados pela guerra. Sigue preguntando por persoas concretas. Por tanto, este é o Lapa que, por fin, no ano 50, cando el pensa que está aberta a posibilidade de conectar con esta xente, lle escribe a Del Riego e a partir de aí comeza a correspondencia. En principio, a intención de Lapa sobre todo era conseguir colaboracións para Seara Nova e axudas para publicar ese número extraordinario de homenaxe a Castelao que Seara Nova publica no ano 51. O que pasa que a xiña que piden axuda eles, don Paco concretamente, nome de Galaxia, bueno, unha das primeiras axudas que lle piden é para un número especial da revista Galicia do Centro Galego de Buenos Aires, interesantísimo, que se concibe como resposta á suspensión dos cuadernos Grial por parte do réxime franquista. Nos cuadernos Grial, que por certo colabora, a parte de colaborar o mozo Alonso Montero que nos acompaña no ano 51, pois tamén nese mesmo ano, pero nun número distinto, Lapa colabora no caderno cuarto. É un número que é un número o de Galicia, de Buenos Aires, é un número de ensalzamento da lingua galega, da que se precarga unha serie de traballos, Cabanillas, Isidoro Millán, Piñeiro, etc. E piden ya Lapa. É un número reivindicando a lingua galega contra as barbaridades de Juan Aparicio e a suspensión dos cadernos Grial. E aí Lapa colabora, non me podo deter nesa colaboración que é moi interesante. Se queredes remito-vos para o libro da a cultura galega baixo franquismo, que fala un pouquiño diso. A outra colaboración que é das primeiras que lle piden é que revise, que axude e que prologue a antoloxía que prepara Álvarez Blázquez para as antoloxías da poesía galega que editan na primeira metade dos 50, que é o tomo de medieval. Bueno, o tomo de medieval, en fin, non sabían moito. Álvarez Blázquez fai a súa proposta, pero dinlle, por favor, se el pode revisar. Bueno, ele é moi crítico, revisa bastante, despois fai un prólogo, pero di, bueno, fago un pouco de compaixón, porque isto, en fin, deixa moito que desear. Pero o que é interesante é que nesa faena de revisar a cuestión de Álvarez Blázquez, ocórreselle a Lapa o que será o seu gran proxecto académico, as cantigas de Escarnio Maldiser. Dille carta a Del Riego en decembro do 51: o seu estudo, refírese á antoloxía de Blázquez, me despertou a vella idea da edición das cantigas de Maldiser, que é o oso máis duro de roer dos cancioneiros. E entón, a partir dese momento, Lapa concibe o proxecto de editar as cantigas satíricas, en principio moi optimista,
del Riego axiña lle di que lle ofrece Galaxia para publicar o Cancioneiro, el propóse entregalo en 3 anos, e obviamente a cousa prolongouse moito máis, porque o tal Cancioneiro apareceu no ano 65. É un dos grandes monumentos da filoloxía galego-portuguesa, e, como sabedes, el dallo a edición, efectivamente, dalla a Galaxia, a súa grande obra como filólogo, dalla a Galaxia e dedica a Galiza de sempre, raíz anterga da nosa cultura, adico afervoadamente este libro en galego. Ademais, fai a dedicatoria en galego. Isto realmente, bueno, xa vedes que compensa, por tanto, hai colaboracións en distintos niveis, en distintas cousas, pero sobre todo esta colaboración das Cantigas de Escarnio vai ser a que marca un pouco o fío de toda esta correspondencia, porque este era un proxecto complicadísimo, e ademais con este proxecto se van enguedellar outras cuestións moi interesantes, que teñen que ver, sobre todo, coas conexións que el APA vai permitir establecer con Galicia a estudosos da literatura galega galego-portuguesa medieval de distintos lugares. Así como a Seara Nova vai, digamos, establecer contactos co mundo intelectual portugués, e a literatura medieval vai permitir outro tipo de contactos. E entón, xa como temos que ser, bueno, el colabora tamén na homenaxe ao Teodoro Pedrallo do 58, pero bueno, como teño que ir un poquinho non consumindo máis tempo do que me toca, vou á conferencia inaugural da Fundación Penzol, un proxecto que el tamén segue punto por punto na correspondencia. Fixadevos que cando se abre a Fundación Penzol en Vigo, en abril do 63, a quen lle encargan a conferencia inaugural? A Rodríguez Lapa. Non é casualidade. O número 4 de Grial, que aparece no 64, é un número de homenaxe a Rodríguez Lapa, precedido dunha recensión biográfica non pequena que fai Salvador Lorenzana, e que incluso utilizada na bibliografía portuguesa sobre Lapa. Hai que dicir que a bibliografía galega sobre Lapa, bueno, non é bibliografía, é literatura ditirámbica, sempre alrededor do mesmo tema, que non é isto do que vos estou falando. Entón, de que fala, o sea, queremos dicir que encarguen a Lapa a conferencia inaugural da Penzol, di moito da cal é a consideración que teñen a Lapa, e da amizade e da colaboración que os une. Pero ademais é interesante que esta conferencia inaugural, o tema de Lapa é os estudos italianos sobre literatura galego-portuguesa. E aquí aparece outra conexión moi importante que se establece a través del. Nas cartas a Del Riego, coñece un mozo italiano moi espilido que se chama Giuseppe Tabani, que ten moito interese por ir a Galicia, ir á Real Academia Galega a consultar uns fondos de tal e de cual. Fai a conexión de Tabani, fai a conexión de Luciano Astegaño Picchio, fai as conexións que foron máis importantes dos máis destacados filólogos italianos que se dedicaron a nosa lírica medieval. El mesmo que colabora a partir deste ano 63 de forma regular coa revista Grial, non tanto, publica algúns artigos, pero sobre todo publica moitas recensións das primeiras edicións de carácter académico científico de trovadores galego-portugueses que fan sobre todo filólogos italianos. Outro capítulo que creo que hai que salientar destas colaboracións, prácticamente, bueno, o penúltimo, se queredes, o penúltimo, pero para nós é o último, non? Explicareivos agora por qué. A organización dunha semana cultural galego-portuguesa na universidade, que estaba prevista na Universidade de Coimbra no ano 71.
Na correspondencia con Del Riego vemos todas as trasacordos, as propostas sobre quen debe falar, quen non, que é tema sumamente delicado, a quen se convida e a quen non se convida a estas xornadas. A idea de LAPA, imos montar na Universidade de Coimbra un ciclo de conferencias onde se van tratar temas galego-portugueses, e isto vai ser unha magnífica ocasión para o coñecemento e intercambio de investigadores e de intelectuais galegos e portugueses. LAPA tópase aquí con unha dificultade que non esperaba. Temos a correspondencia non con Del Riego, sino a Orlando Ribeiro, un profesor portugués que sigue, un xeógrafo moi importante portugués que participaba nesta semana, que di: meu caro Orlando Ribeiro, o Consello da Facultade de Letras de Coimbra, reunido para dar parecer sobre o patrocinio a dar a Semana Cultural Galego-Portuguesa, con sedencia dunha sala para sesións, rexeitou por maioría de votos tal idea. Costa Pimpán, Paiva Boleo, Miranda Barbosa e Torcuato Soares opuséranse á ocupación, pon el entre aspas, da facultade por elementos extraños, empeñados nunha iniciativa de carácter privado e até persoal referente a min. É dicir, que se atopou cunha resistencia, na correspondencia a Del Riego fala dunha camarilla reaccionaria e dun grupo cavernícola de profesores salazaristas que eu non estou seguro de si realmente non está estudada este episodio tan interesante, non estou seguro de que fose tanto ou só unha oposición política como que Paiva Boleo e Costa Pimpán querían falar eles, querían estar eles no programa da semana. LAPA negouse rotundamente a que participase, con bo criterio, realmente. Quero dicir, con bo criterio, porque os que ele escolle portugueses a participar están moi ben escollidos. Paiva Boleo ou Costa Pimpán pois non merecían estar nunhas xornadas desta característica. É dicir, escolleu a Joseph Pil, por exemplo, ou a Orlando Ribeiro, que evidentemente sí que tiñan algo que decir. A xornada, finalmente, con moito, tu podes ver, seguir na correspondencia con Del Riego as peripecias, pero celebrouse tardíamente, celebrouse fora da universidade, nun locais do museo, fixeron unha exposición do libro galego en Atlántida. Participou Rodríguez Lapa, Galiza, o Galego e Portugal, Ramón Piñeiro, Características da Cultura Galega, Orlando Ribeiro, Galiza, Terra e Homen, Carballo Calero, Figuras representativas da literatura galega actual, Joseph Pil, unha antiga latinidade vulgar galaico miñota reflectida no léxico común e toponímico, e Ramón Lorenzo, galego-portugués, estado actual da filoloxía galega. Dicíamos que en realidade non é a última, porque claro, non podemos deixar de citar entre estas participacións de LAPA en temas galegos a polémica reintegracionista que empeza no ano 73 coa publicación do seu artigo sobre a recuperación literaria do galego, que é reproducido en Grial e que cunha réplica de Ramón Piñeiro e que abre a polémica do reintegracionismo. Pero neste punto Del Riego non vai participar, mantense na posición galeguista, pero a marxe da polémica, que de todas as maneiras enfriou claramente as relacións, vese moi claro nesas últimas cartas anteriores ao ano 80 e sobre todo nas posteriores ao ano 80, onde LAPA se compromete con Del Riego a calar, eu xa dixen o que tiña que dicir, vexo que isto enturbia moitas cousas, eu comprometo a non dicir máis, pero non cumpriu o compromiso, porque seguiu intervindo con bastante pouca fortuna no meu criterio. Dúas ideas finais. Que é o que vemos nesas cartas de LAPA a Del Riego e outros galeguistas? Por unha parte, un afán de normalizar a cultura galega, e para LAPA normalizar a cultura galega sería, el capta moi ben a idea da xeración nos, fuxir do provincialismo, e, por tanto, e isto nesto é moi existente,
ser moi exixentes no plano intelectual e académico, rexeita artigos, críticas sin piedade, por exemplo, o que manda Carballo Calero sobre Otero Pedrallo a Seara Nova non lle gusta, outros devolveos, é dicir, vostedes non poden facer unha cultura á altura se ceden a criterios frouxos. E, finalmente, ese normalizar a cultura galega de Lapa, co tempo foise descubrindo, probablemente el mesmo foi descubrindo, para el significou ao final reintegrala no ámbito galego-portugués. E aí sí que non houve moito acordo. Así que, moitas grazas pola vosa atención.